Tras catro xornadas, hoxe quedou visto para sentenza o xuízo contra o sacerdote salesiano acusado de abusos sexuais a menores. A Fiscalía rebaixou finalmente a petición de pena inicial dos 67 anos de cadea aos 44, porque retirou a acusación por un dos menores. Así, o Ministerio Fiscal pide que sexa condenado como autor de 9 delitos de abusos sexuais sobre 5 rapaces. Tamén decidiu retirar unha acusación por un delito continuado de abusos sexuais. O fiscal dá total credibilidade ás declaracións das vítimas e dos testemuños dos seus compañeiros, que aseguraron presenciar os episodios, varios ocorridos durante un campamento en Cambados. Estamos hablando de delitos que tienen cierta limitación probatoria, ¿no? Que se hacen en el ámbito de la más estricta intimidad o clandestinidad. Y entonces es difícil que se pueda acreditar la comisión de los hechos de modo efectivo. Pero obviamente la jurisprudencia nos ha dotado de instrumentos que permiten castigar este tipo de conductos, aunque no haya una corroboración testifical por parte de otras personas. As acusacións particulares, pola súa banda, ven probados os abusos aos seis nenos cun delito de abusos continuados. Por tres delitos, 6 años por cada uno. Y después por tres delitos individuales, pues 4 años, ¿no? Establecemos en uno la mitad superior, porque consideramos no solo que existe una circunstancia cualificadora específica, que es la de prevalimiento con la que actuaba este señor, que era su profesor y tenía una ascendencia manifiesta respecto de ellos. Y después, respecto de los otros tres, acusamos con circunstancia cualificadora específica de prevalimiento, pero pedimos la pena mínima de 4 años. Finalmente, a defensa pediu a súa libre absolución, xa que considera que non existen probas suficientes para condenalo.